Nun recuncho perdido do mar vivía feliz un banco de peixes. Todos eran vermellos, só un era negro como a cuncha de mexillón. Nadaba mellor co resto dos seus irmáns e irmás. Chamábanlle Nadarín. Así comeza un dos meus contos favoritos. O seu título é Nadarín. Está escrito e ilustrado por da editorial. Gústame especialmente polas ilustracións que nos levan por fermosos paisaxes submarinos e tamén porque o conto transmite distintos valores como poden ser a valentía, a colaboración e o traballo en grupo.